Bueno, boa tarde, Fran. Primeiro, enhoraboa polo teu debut. Bueno, como analizas o teu partido e que che sensacións che deixa? Hola, bos días. Pois a verdade que é unha alegría tremenda debutar co Club Deportivo Lugo. As sensacións son boas, despois de moito tempo sen competir, a verdade que me sentí moi cómodo. Levo traballando aquí un ano cos mesmos compañeiros buscando o mesmo objetivo. Bueno, ao final non se puido acadar o resultado que esperábamos, pero bueno, seguiremos traballando para que os resultados cheguen. Bueno, Cais, unha das túas características é que blocas moito, rexeites moi pouco, non? Outro día foron 4 centros laterais, 2 tiros frontais, e sempre blocas, o que é unha virtude porque non deixa a segunda oportunidade ao rival. Sí, traballamos para eso. Ao final, todos os porteiros queremos blocar os balóns, nadie quer deixar segundos balóns. Si no partido andase as oportunidades de blocar, sempre se vai intentar. Todo, fais facer todo o posible por axudar o equipo. Bueno, son xogadas que se deciden en décimos de segundo. O Gazaki chega moi rápido ao balón, quizás é unha zona na que non teño moito que ganar. Erros dos que se aprenden e seguro que non volven a correr. Bueno, cando vas a debutar, miraches que tes enfrente a Rubén Castro, máis de 213 goles, que tes ao Kazaki, campeón da Premier, tamén xogou na Bundesliga, unha dianteira, digamos, de prestixio de tronío, non? Para debutar. Si fixaches te algo nisto ou non? Sí, o Cartaxena ten unha gran dianteira, non só unha dianteira, é un gran equipo. Obviamente analizamos os rivais durante toda a semana previa ao partido, e si son nomes e son xogadores, que decir deles? Sempre se afronta cada partido con respecto máximo hacia eles, pero bueno, o objetivo mismo, eles queren metela e nos queremos evitalo. Hola Fran, muy buenas. Bueno, yo quería preguntarte, no ha sido tu debut en segunda, no sé si desde dentro del campo te ha sorprendido algo del nivel, del ritmo de un partido de la segunda división, o es más o menos como te lo esperabas. Siempre te esperas lo máximo. En segunda división, fútbol profesional, no se regala ni un centímetro, no se regala nada. Todo es lucha máxima, puede haber momentos de más tranquilidad, que se busca quizás bajar un poco el ritmo, porque en el momento en el que está el balón en juego, el ritmo es máximo. El debut sí que obviamente hay cosas que hay que medir un poquito más fino, porque no tienes la experiencia que te dan los partidos, pero bueno, hay que empezar por algún punto y el trabajo y las oportunidades que irán viniendo, pues irán dando una mejora. Bueno, decía el míster, decía Rubén Alves, que sois mucha gente joven en el equipo, Ross, Allende, tú, por ejemplo, y que la única manera de mejorar es jugando partidos y aprendiendo, ¿no? Sí, así es. Al final, nadie empieza con 300 partidos como tiene Carlos Pita. Todos empezamos por algún punto, todos cometimos errores de poca experiencia, y con la clave está sin duda en de cada error aprender y mejorar, y no ponerse nunca un límite de mejora, porque tenemos los ejemplos en el vestuario, gente muy veterana que sigue trabajando, cualquier mínimo detalle intentan corregirlo y mejorar, así que es un espejo para las más jóvenes para seguir sus pasos. La última aún queda mucho para el domingo, para el partido de Zaragoza, pero ¿cómo lo ves? ¿Cómo se plantea ese partido? El partido de Zaragoza lo afrontamos como un partido muy importante para nosotros, con muchas ganas de conseguir puntos en casa, delante de nuestra gente. Queda una semana de entrenamiento para prepararlo lo mejor posible y deseando darle la alegría al vestuario que estamos deseando mucho los 3 puntos y a la afición que estará con nosotros. Hola Fran. Dale, Sara, dale. Perdón, Miriam, se lo va a ir, ¿eh? ¿Seguro? Dale, Sara, sin problema. Vamos. Vale, sí. Perdón, que como siempre va detrás de Ángel, tengo que pasarlo por aquí. Fran, ¿qué tal? Muy buenas tardes. Xa debutache co Club Deportivo Lugo, fixecho a domicilio en Cartagena, posibilidade de facelo vindeiro domingo ante Zaragoza aquí na casa. Sí, estou desexando sin duda asentarme na portería de Anxo Carro, ver a miña afición detrás da miña portería,
e deixando disfrutar o máximo número de minutos con eles. Bueno, un pouco que foi o que che comentou o míster, tamén o adestrador de porteiros, que les foron tamén as súas sensacións e as palabras que che adicaron despois deste debut. Síntome realmente apoiado, tanto polo corpo técnico como polo vestuario, como polo club, e despois do debut hai erros, son evidentes, non, ninguén é cego, ninguén quer evitar ver os erros, as palabras que me dedicaron só foron de mellora, de aprender dos erros, e contentos todos. O certo do Club Deportivo Lugo, dende hai varias tempadas, se caracterizou por algo, era por ter a grandes porteiros, non? Tanto de titulares como tamén de suplentes. Aumenta a presión unha vez que se lle ponga unha titularidade por diante? A presión levase co paso do tempo. Ao final, sí que é certo que durante estes anos o Lugo tivo grandes porteiros, non lembro un mal porteiro na ninguna temporada do CD Lugo. Tiven a sorte ano pasado de coincidir con Ander Cantero e con Alberto Baro, que son grandísimos porteiros, dos que aprendín moitísimo, este ano con Óscar Gualio mismo. A oportunidade de xogar brindaseme ahora, a presión marca un mismo, o que queira ver un e as metas que se poña, e estou deixando facer o mellor posible para demostrar as minhas capacidades e xogar o máximo número de partidos posibles. Boa tarde, Fran. A mí gustaríame saber como foi un pouco a tempada pasada, onde adestrabas con un equipo de segunda división, pero non chegaches a debutar oficialmente. Como foi esa aprendizaxe? Porque, lóxicamente, aínda que non competiras, sí que aprendías día a día. Sí, como ben dís, o traballo diario aprendín moitísimo, tanto con Diego Caneda, como con Ander Cantero, como con Alberto Baro, como con Julen e Ángel Fraga, que tamén estiveron entrando con nós en parte da tempada. Si no momento da hora tiño as condicións que teño e as capacidades que teño son grazas tamén ao ano pasado, que foi un ano de aprendizaxe. Si que todos queremos xogar, si que todos queremos vernos no campo e competir, pero si hai que dar, se hai que apostar por ese ano traballando, por así decirlo, na sombra para cando chegue a oportunidade de estar listo, pois faise. E é así. O traballo do ano pasado vexe reflejado nos resultados que teña este ano, e sei que estou moi tranquilo co meu traballo e estarei listo para as próximas oportunidades. Xogaches en Cartagena, un partido bastante completo, ao máis do tema do penalti, tiveches unha intervención decisiva na segunda metade, un regate incluso a un rival, na primeira metade pechas moi ben o coa unha xogada anulada finalmente a Rubén Castro que dispara o Pau. No penalti, ao marxe da cuestión que comentaches, tes a sensación de que quizáis pecaches un pouco de valente, excesivamente valente saindo, ou como valoras esa situación concreta? Bueno, considero un porteiro bastante sobrio, valiente, pois as circunstancias dáse. Vexo que é un balón á espalda, vexo que o campo está rápido e bota, chego a caza aquí antes, bueno, non hai máis que decir, vexo que podo chegar, ao final chega el antes. As xogadas son moi moi rápidas e son cuestións de décimos de segundo. E por outra banda, que destacarías do teu compañeiro na portería esta tempada, como é Óscar Gualey? Como describirías? Por riba de todo, un grandísimo compañeiro, unha grandísima persona. Logo, como porteiro, un gran porteiro con experiencia, tanto aquí en nivel nacional como internacional. Moi bo porteiro, bo xogo cos pés, baixo paos moi bo, boa comunicación. Un gran porteiro, sin duda, vai ser un gran ano compartindo os dous portería e aprendendo un do outro.